O fomento das actividades interxeneracionais enriquecen non só os individuos que as practican, senón a sociedade no seu conxunto. Con este fin, a Fundación Amancio Ortega, a Xunta de Galicia e o Concello de Ourense habilitan un centro para nenos e maiores, unha infraestructura que xorde da aposta polas políticas sociais e, dentro desta área, dunha materia tan importante como é o coidado dos máis vulnerables. Este centro lo representa... En él se han reunido una única ubicación en un centro de día para mayores y una escuela infantil para niños de 0 a 3 años. Esta experiencia explora una nueva vía que intentará multiplicar los beneficios para los ciudadanos y las familias mediante un nuevo modelo atractivo desde el punto de vista de integración social. un centro interxeneracional que ven a ser un foro de experiencias, en palabras do presidente da xunta, un lugar para compartir os saberes, un punto de encontro entre os maiores que, coa súa experiencia, son quen de amosar os principais valores da vida aos que se inician nela. Por iso eh, non é un tema menor que acabamos ou acabemos de construir unha infraestructura que ven a poñer xustamente en valor os maiores e os cativos, os cativos e os maiores xuntos para que podamos todos aprender deles e podamos todos tamén ensinarles a eles. O contacto que se establecerá neste espazo será bo para ambos. Será bo para os maiores, porque volven a ver eh, os cativos de preto e eh, collerán as súas enerxías, e será bo para os pequenos e as pequenas, porque terán nesos avós, aínda que por consanguinidade podan ou non podan ser, pero tendrán desos de maiores a súa experiencia, os seus consellos e a súa forma sosegada de ver a vida. Alberto Núñez Feijó tamén sinalou que as 82 prazas da Escola Infantil contribuirán a que Galicia supere o curso que ven o limiar das 24.000 prazas de escolas infantis sostidas con fondos públicos. Tamén quixo lembrar que xa está aberto o prazo de matrícula en todas as escolas infantis da rede pública, polo que as familias galegas xa poden acceder ao incremento na oferta pública de prazas. O orgullo, desde logo, é inmenso. O Urense pode presumir de contar cun centro interseneracional único en España, un dos proxectos importantes e singulares que esta cidade ten acadado un modelo a seguir co que estou seguro sentará as bases de novos proxectos sociais. Un exemplo na concepción de servizos asistenciais ás as persoas que máis os precisan, os máis cativos e os nosos maiores. Dende o Concello promoverán diversas xornadas de portas abertas para que a cidadanía poida coñecer este espazo e descubrir un concepto innovador dentro da área social.